Pois ora que temos aí uns intres, coámonos nada máis e nada menos que no corazón onde xurde toda a maxia. E claro, eu tuve que raptar por aquí a don Jorge González, directivo da Federación. É unha persona que ten un centro, bueno, pois problema aí cos horarios, non? Tes fijación con telo todo controlado. Sí, ao final estamos traballando con moitísima xente, que hai que coordinar, que hai que verificar que todo máis ou menos se vaya realizando nos horarios descritos, senón ao final acumulamos atrasos e sobre todo nestas jornadas maratonianas que temos, pois podemos chegar a un retraso grandísimo se non levamos todo ao milímetro, así que un pouco desde aquí garantizamos que todo vaya aí coordinado. Porque ademais ti aquí, ahora que estamos na unidade móvil, tes unha responsabilidade extra engadida. Sí, bueno, aquí estou tamén de axudante de realización, en colaboración con Sete Media, entonces un pouco a miña función é ir cantando pois os instrumentos que van entrar, as seccións máis importantes de cada unha das partes, para así non ter planos con xente que non toca e os planos que son importantes, os planos de solistas que tamén saian no directo. Temos 6 cámaras funcionando durante cada unha das actuacións e aquí aparecen todas descritas agora, claro, como non hai actuación, non as podemos ver, pero podemos dicir que Jorge é o que vai avisando cun pouco de antelación a que cámara hai que ir, non? Donde vai a aparecer un pouco o protagonismo. Sí, un pouco así, non aviso exactamente a cámara porque eso fai no José realizador, pero sí que llevo avisando pois por instrumentos, pois en máis ou menos con 10 segundos de antelación, pois agora van a ir metal baixo, metal grave, ou van a ir flautas, oboes, o que sea. Fai que todo funcione á perfección. Canda xente pode estar traballando aquí dentro simultaneamente? Aquí temos non lle sei os nombres exactos, temos un técnico de cámaras que controla creo que colores, despois está o realizador, está o productor, está Raico e despois tamén temos un encargado da parte de son para facer a mezcla entre o que nos manda Pablo Barreiro e o que nos manda a mesa de sonido do auditorio. E aquí, bueno, con Jorge de axudante de realización, todo isto onde xurde a maxia, porque todos estes equipos están doblados tamén dentro do auditorio onde temos máis son, temos todos os compañeiros cámaras. Sí, un pouco tamén é pôr en contacto a mesa que temos no auditorio con esta unidade móvil e ademais por a nosa xente en contacto pois cando ten que vir a banda dos camerinos, cando ten que entrar no escenario, porque ao final temos que coordinar a parte de sala coa parte do directo, un pouco así. E así é como xurde a maxia, compañeiros, aquí, para que logo podamos ver todo en YouTube en directo. Sí, podamos ver todo en YouTube en directo e despois, unha vez con todo este material, por subir os vídeos a nosa canle de YouTube. Pois vamos a deixar aquí que o Jorge siga traballando porque creo que ten traballo arreo.